Visualizar é simplemente imaxinar. Pensar e imaxinar crean camiños neurais no cerebro e estimulan o sistema nervioso. Cada vez que nos preocupamos polo que poida pasar, que nos sentimos ansiosos por algo, estamos visualizando en negativo. Podemos trocar pensamentos repetitivos ou estresantes coa técnica da visualización. Imos visualizar en positivo. Cal é ese lugar onde te sentes ben? Onde che gustaría estar agora mesmo se puideses viaxar sen te moveres da casa? Vai coa túa mente a ese lugar xa mesmo. Déitate na cama ou no sofá e goza con todos os teus sentidos dese lugar. Pode ser un paseo polo bosque, facer un castelo de area na praia, deitarte nunha nube de algodón. Sentirás relaxación mental e tamén no teu corpo físico. Contarvos en familia a que lugar fostes cada un. Outra actividade que podedes facer en familia, incluindo os máis pequenos, é ver fotos de viaxes ou vacacións. Experiencias das que gozásedes moito, que vos fixesen sentir moi ben. Mentre las vedes, podedes lembrar anécdotas. Esta actividade axudaravos a conectar con experiencias positivas e lembrar que a vida está chea de momentos, algúns mellores e outros peores, pero que todo vai saír ben, e que esta situación que estamos a vivir tamén pasará e poderemos volver saír e viaxar e gozar dun montón de actividades xuntos. Compartides connosco algún dos vosos lugares preferidos?